Bo día a todas e a todos, estamos novamente en Blogger. Vamos a acceder ao noso blog escribindo nome do usuario e clave. E por último, accedemos para completar o procedimento. Vedes que estamos no noso blog, temos aí unha serie de cuestións que vamos a ir vendo para rematar o tema de blogs. Na opción editar entradas, si prememos, imos ver todo o traballo que temos realizado a toda agora. Ides ver que podemos editar, podemos visualizar ou ben podemos suprimir. Ben, podemos editar, por exemplo, e vamos novamente ao documento, como podedes ver, ou ben vamos a escritorio de novo e volvemos á situación inicial. Por lo tanto, editar entradas para volver atrás e ver o traballo realizado. Nova entrada, xa sabemos que é para cando queremos publicar unha nova anotación no noso blog. E despois temos dúas importantes opcións, que é a relativa á configuración do blog e a relativa a que ten que ver co deseño do noso blog. A continuación, imos á configuración. En configuración podedes ver que temos un apartado básico, como podedes ver aquí, no que se contemplan algunhas cuestións relacionadas coa descripción do blog e outras posibilidades que xa vemos aquí mesmo. Se queremos cambiar ou variar algunha desas cuestións, ao final sempre habería que premer en gardar configuración. Continuamos, queredes publicación, formato, comentarios, arquivo, o feed do sitio, correo electrónico e móvil, OpenID e permisos. De todos estes apartados, que agora non vamos a tratar de forma específica, eu quero facer mención a dúas cuestións: a posibilidade de regular o tema dos comentarios e a posibilidade de incluir a máis persoas que participen no noso blog. É dicir, eu podo invitar a outras persoas, podo conceder permisos a outras persoas, se premo aquí, onde me indica engadir autores. Se eu premo aí engadir autores e escribo aquí os correos electrónicos das persoas que eu quero que participen, por exemplo, vou escribir deveiga@edu.xunta.es. Estou iniciando o trámite para que esa persoa poida colaborar no meu blog a través da opción convidar. Convido a esa persoa e aparece, como podedes ver, unha invitación pendente para ese correo electrónico, e esa sería unha opción interesante do punto de vista da colaboración de máis dunha persoa ou dos nosos alumnos nun blog colectivo. Por lo tanto, en principio, inicialmente, interésanos, como dicía antes, a cuestión que se refire a aspectos básicos, a comentarios e, sobre todo, a permisos. Pasamos de novo a outra opción, que é a de deseño. Na opción deseño, como veredes, temos a posibilidade de cambiar fontes e colores, de seleccionar unha plantilla nova, por exemplo, e tamén de organizar elementos dentro do que é a nosa plantilla de traballo. Pode engadir un gadget, pode engadir, pode editar, pode facer modificacións. Ben, se vos fixades, eu vou entrar, por exemplo, aquí na parte superior para engadir un gadget. Aquí o que vou a facer é ter a posibilidade de engadir distintas cuestións que veremos máis adiante. Ben, polo tanto, estamos dentro da opción de os gadgets básicos, como podedes ver, aí destacados, máis populares, etc. etc. De todas maneiras, aquí nestas opcións temos unha gran variedade de posibilidades.
pero nós imos a centrar a nosa atención sobre todo en algunhas que son máis interesantes dende un punto de vista educativo. Unha das interesantes é o HTML JavaScript. Aquí podemos engadir calquer tipo de código para insertar no noso blog. Por exemplo, se queredes insertar información sobre o tempo na vosa zoa, pois hai unha posibilidade para facelo a través de un código que proporciona páxinas web que se dedican a este tipo de información ou calquera outra información que se facilite en código. Podemos ver tamén outras opcións tamén interesantes que é pois, engadir unha presentación, engadir unha barra de vídeo, engadir unha enquisa, unha lista de blogs, unha lista de enlaces, é dicir, as posibilidades de creación de contidos, un feed, por exemplo, dun determinado blog, o sitio que nos interese, a administración de etiquetas para que aparezan no noso blog e outras cuestións xa menores. Vedes que temos aquí 20, pero habería outras moitas opcións para engadir determinados contidos ou informacións de interese para o noso blog. Para rematar este apartado, vamos facer unha exemplificación sinxela engadindo un gadget dentro da opción HTML JavaScript. Vamos a poñer un título, o tempo na nosa comarca, por exemplo, e agora o que vamos a facer é minimizando e abrindo de novo o noso blog 2.0.blogspot.com ir á opción do tempo. Prememos aí na imaxe, como podedes ver, e agora vai nos a facilitar a información necesaria para poder levar ese código ao noso blog recén creado que se chama Curso Virtual. Vedes, aí temos a predición, neste caso para Verín, e temos algunha outra información a maiores. Ben, entonces estamos no tempo en Verín. Sitúome aquí onde me di o tempo gratis na tua web ou no teu blog, premo aí e vades ver como na parte inferior, unha vez que eu lle indico con que características quero que se presente a información e acepto as condicións, lle digo que me xere o código correspondente. Ese código, co botón dereito, copio e posteriormente vou no levar ao meu blog na opción de HTML JavaScript, botón dereito, pego e a continuación gardo toda esta información. Vades ver como agora no meu blog aparece o tempo na nosa comarca aquí. Eu sitúo-me outra vez arriba e volvo a guardar. E por último, aquí, ou arriba, vexo como queda a predición do tempo. Vedes, aí temos o tempo en Verín, non se acaba de ver suficientemente ben porque o formato do blog é algo estreito, habría que situar seguramente esta opción na parte inferior. Imos, polo tanto, personalizar a parte superior dereita e o gadget que situamos na parte esquerda ímolo cambiar hacia a zona central do blog, guardamos os cambios e se vemos o blog ahora mesmo vades ver como aparece na parte superior do blog e visualízase algo mellor que se visualizaba no exemplo anterior.